Es que me está aquí iluminando a tope, amigos, parece isto unha festa. Así que desde esta festa do tráfico, despido conexión, compañeros. Grazas, Óscar, 12:29 minutos. Bueno, se antes lles contábamos o de Tomiño como un auténtico milagre, fíxense nesta historia que nos leva ata Pollo. Aínda se ve aí ese chan completamente calcinado. Escoiten ben, dous irmáns e os seus fillos pequenos, dous, lograron abandonar un coche antes de que o consumiran completamente as lapas. Belén, contanos, que pasou exactamente? Pois sí, Rocío, efectivamente, estamos aquí xusto no lugar deses feitos. Os feitos aconteceron hoxe a iso das 9 da mañá, máis ou menos como ben dixeches ti, por aquí para arriba ía un coche no que ían dous irmáns cos seus nenos pequenos, dous nenos menores de idade, cos ían a levar ao colexio. Cando de repente o coche de súpeto empezou a botar fume, percatáronse ao momento, foron quen de baixar do coche polos seus propios medios e chamar o 112. Nese momento, aos poucos minutos, pois chegou ata aquí a Policía Local de Pontevedra, tamén a Policía Local de Poio, os bombeiros de Sanxenxo e os bombeiros de Pontevedra, que foron quen de solapar esas lapas. Aquí os veciños tiveron momentos de moita tensión porque non sabían o que estaba a pasar. No momento xa se deron de conta que os integrantes do vehículo estaban ben, pero xa che dixo, vivíronse momentos de moita tensión. Vendes aquí, detrás miña, que se ven aínda pois eses restos do coche calcinado, está todo negro por aquí, e tamén este peche desta casa tamén se veu, compañeiros, pois moi afectado. O máis importante, non lle pasou nada a eses 4 integrantes do coche que foron quen de saír polos seus propios pés, compañeiros. Esta é a información que temos ata de agora. Pois grazas por esa última hora, Belén. A verdade é que as imaxes do vehículo ardendo completamente espeluznantes. Outro milagre, e nos situamos agora en Santiago de Compostela, porque fíxense aí, Óscar, o que están denunciando é vandalismo. Están colocando silicona en peches de hostais, evitando así, provocando que a xente non poida sair. Óscar. Desde logo, aquí quedaron pechados, Rocío, en pleno centro de Santiago. Estános sinalando aquí, Sheila, porque efectivamente hoxe tiveches unha laboura de limpeza aí, porque botaronche silicona nestas pechaduras que tes aquí. E aparte era da boa, que teño que decir que a silicona que puxeron non era da barata, porque costou sacala, verdad, pero sí, puxeronnos todo silicona polas caixas que temos de pagar das chaves, que é verdad que nos temos pouquiñas, que temos recepcionista, pero, bueno, e polas ranuras, porque é verdad que a porta é moi antigua, que non sei se foi máis fácil, pero a ter moita ranura, que ves que moita ranura ainda á vista, entonces, bueno, sirvíronse, a verdad que